O lume avanza sen control en 3 grandes incendios en España. Hai milleiros de desaloxados. Os servizos de extinción loitan sen tregua, pero o certo é que a situación é moi complicada. En Zaragoza o incendio de Orés ten xa un perímetro de 60 kilómetros. Tamén avanza sen control o lume en Madrid, onde detiveron o presunto autor, e en Guadalaxara. E a situación pódese complicar aínda máis porque van subir as temperaturas. Que tal? Moi boas tardes. Polo demais, Galicia xa está en modo final. Dende cada recuncho do país e tamén dende a diáspora, milleiros de galegos comparten unha mesma emoción, a de acompañar a selección nunha cita histórica. ¡Vamos España! Estes son españois en Nova York, que se vai tinguindo de vermello de cara á final. A Galega ofreceralles este domingo unha programación especial para que non perdan detalle. O obxectivo, conseguir o trofeo. Galegos e arxentinos fan as súas apostas. Pues va a ganar España, evidentemente. No, con Argentina. As distancias na Costa da Morte redúcense un pouco máis. E é que comezaron as obras nun novo tramo da autovía, 6 kilómetros, que estenderán esa vía polo concello de Vimianzo e que serán de balde, mellorando ademais a seguridade do tráfico. Dous concellos galegos estudan fusionarse. Son Ribadavia e Carballeda de Avia, na comarca ourensá do Ribeiro. Os alcaldes dos dous xa comezaron a falar dos beneficios dunha posible integración. Afectaríalles a uns 6.000 veciños. E o primeiro vehículo que España vai por en órbita no espazo ten ADN galego. É unha especie de taxi desenvolvido íntegramente en Nigrán. A empresa galega xa pensa no seu próximo obxectivo, chegar á Lúa. O proxecto conta co apoio do goberno galego. Y que nos hagáis sentir muchísimo orgullo y que la gente cada vez acepte con más naturalidad que desde aquí se pueden hacer cosas fantásticas. A Garda Civil detivo en Lugo o presunto autor de varias agresións sexuais. Actuaba cando subía os autobuses e nas estacións. Algunhas vítimas seguírono despois da agresión. Me metió mano. ¿Me metió mano? Sí. Este hombre me venía tocando en el bus. Estamos nunha das fins de semanas do ano con máis festas. A patroa dos mariñeiros, a Virxe do Carme, é a protagonista, pero tamén hai festas históricas e, por suposto, as gastronómicas, que non poden faltar. Despois repasarémolas para que teñan todas as citas abertas. No tempo dos deportes imos escoitar a Leo Román, o porteiro fichado polo Deportivo. O Deportivo pagoulle ao Mallorca 9 millóns de euros polo traspaso. Leo Román xogou 33 partidos co Mallorca a pasada temporada. O Deportivo disputa mañá o primeiro amigable de pretemporada en Compostela. E o tempo pola tarde aínda temos algunha chuvieira no interior, pero pouca cousa. Estamos atentos á chegada do anticiclón esta fin de semana que trae da man o vento do nordés, un clásico do verán galego. A partir de mañá volven a ascender as temperaturas. Toda España está pendente deles, dos xogadores da selección que afrontan os últimos adestramentos para chegar nas mellores condicións ao partido decisivo fronte a Argentina. Os nervios están a flor de pel na conta atrás da gran cita do Mundial. E veremos se esa final non queda condicionada pola calidade do aire. Así se formou a capa de fume que cobre o estadio onde se vai xogar o partido. O fume procede do norte, dos incendios do Canadá, pero fai que o aire sexa moi pouco saudable, tamén a visibilidade. Para que a situación mellore, vai ser fundamental que se cumpran as previsións que neste momento hai de chuvia. Con fume ou sen el, os que non van fallar son os afeccionados da selección. Nos estados de Nova York e Nova Jersey hai ademais moitos galegos que dan conta do ambiente que se vive na conta atrás da final do Mundial. Manu, que é adestrador de fútbol, vivíalo. Desde aquí, de Estados Unidos, es una locura. Y tenemos el Mundial aquí, en MetLife, pero de verdad es una locura. Pero seguimos apoyando y ahí vamos.
¡Aportaos España! As afeccións de Argentina e de España están eufóricas, na galega xuntámolos, argentinos e galegos, coas súas camisetas e con toda a súa paixón. Vexamos con que ánimo encaran a final do domingo. Povos irmáns, sí, amiguiños somos, pero chega o Mundial e a vaquiña polo que vale. Vamos, va a ganar España, evidentemente. Vivimos a previa do duelo nas escolas abertas que traen aquí cada verán os membros dos centros galegos no exterior. A maioría veñen da Argentina e teñen o corazón Muy dividido. pero non a partes iguais. Y un poco dividido sí, pero siempre la selección en el corazón. Con Argentina. Aquí son 15 alumnos argentinos contra 7 españois, pero parece que o resto desa quinta provincia no exterior barre para casa. Vamos con España y imos traer as dúas estrelas. Como mi país no está en el Mundial, toca apoyar al segundo y vamos a ganar el domingo. Amén. Por favor. Os argentinos tocalles ver a final aquí e algo de morriña teñen. Allá somos muy apasionados, gritamos mucho, pero acá es muy tranquilo. Nunca lo viví en otro país y la verdad que va a ser una experiencia linda. Facemos un ensaio xeral para ir preparando o que pode ser o domingo. Confianza en que ganará el mejor. Esperamos que sea la roja. Para que sea divertido también el partido, ¿no? Porque si no se sufre tampoco está bueno, así que nada, eso. Yo también, que un poquito de suerte a vosotros. Va a estar lindo, va a ser un lindo partido, va a ser complicado, pero bueno, el que gane vamos a ser felices por el pasaporte. Quedan contendo os nervios á espera de ver a quen lle toca celebrar o domingo. O ambiente vai a máis a medida que nos achegamos a esa final e non hai plan que non se modifique para animar a selección. Mar. Así en A Casa con Amigos ou nas centos de pantallas que se han colocar en vilas de todo o país. O plan este domingo é a final do Mundial e a euforia chega a tal punto que se modifica calquera outro apuntamento. E o exemplo gráfico, efectivamente, Marta, témolo aquí en Bouzas, que modificou as festas. Adiantaron a procesión para que non coincida a hora do partido e tamén cambiaron a hora do gran espectáculo pirotécnico do domingo, que asisten cada ano máis de 35.000 persoas e que se veden de calquera punto da ría. Será a partir da 1:15, cando remate o partido. A Comisión de Festas non o dubidou e mesmo solicitou permiso para ver o encontro en dúas grandes pantallas no barrio e que logo xa os asistentes poidan gozar dos fogos de artificio. Esperemos que tamén celebrar a victoria de España no Mundial. Conforme España avanzaba no Campeonato do Mundo, os bares e as terrazas foronse enchendo á hora dos partidos, ata que apareceu tamén o recurso reservado para as grandes ocasións, as pantallas xigantes. Con vistas ao domingo, as pantallas serán multitude. A do Monte do Gozo en Santiago vaise ver complementada con outra na Praza Roxa. Na Coruña, María Pita volverá a congregar milleiros de persoas. En Vigo haberá unha na Praza da Estrela, outra en Castrelos e 3 máis en Bouzas, que está en festas. Se os amigos se enrollan, vamos aí a Castrelos ou donde sexa. En la explanada de la playa de Bouzas. Van a poner unas pantallas, por lo visto, aquí, vamos a verlos aquí. En Pontevedra o partido poderá seguirse na que se colocará fronte ao Pazo da Deputación. En Lugo a cita será na Praza de Santa María, en Ferrol na da Constitución e en Ourense haberá onde elixir a Praza Maior e o Paseo da Ribeira de Canedo. Entonces eu só paso de maravilla. Na miña casa, con miña familia, que teño aí unha boa pantalla. ¡Aportaos España! Nas vilas e nos concellos máis pequenos agárdase un ambiente semellante. De Ribadeo a Tui, da Costa da Morte a Valdeorras, instalaránse tamén dúcias de pantallas. Todos os galegos teremos, polo menos, unha preto de nós se decidimos botarnos fora o domingo ás 9 da noite. E senón, na casa tamén se pode citar un coa historia. Neste caso, a do fútbol. Moitos afeccionados celebraron o pase de España á final tocando a bucina do coche. Pois ollo, porque a festa pode saírlles cara. Segundo o regulamento de circulación, no coche só está permitido tocar o claxon para avisar dun perigo grave ou evitar un accidente, non para celebrar un triunfo deportivo. Pedro Sánchez acudirá a Nova York para asistir á final do Mundial. En principio non está previsto que o acompañe a súa muller, Begoña Gómez, e que, aínda que a Audiencia de Madrid ordenou que lle devolveran o pasaporte, o xuíz Peinado non se pronunciou. Sánchez vais a topar ali con Donald Trump.
Pero non con Milei, que non acudirá por superstición. Na final do Mundial tamén estará a familia real. E para vivir ao máximo a emoción deste Mundial, este domingo teñen tamén unha cita aquí, porque estaremos na rúa, moi preto de todos os galegos e galegas, como sempre, para levarlles ás súas casas ese ambiente dunha noite tan agardada. Dende as 8 da tarde do domingo ofreceremos un programa especial con puntos de directo, con conexións por todo o país, buscando a praza máis animada. Un programa no que vai participar tamén o exfutbolista Dani Mallo. España lanzará este outono o seu primeiro vehículo de transferencia orbital, unha especie de taxi espacial desenvolvido integramente en Nigrán. A empresa galega xa pensa no seu próximo obxectivo, chegar á Lúa. Chámase OSI e é o que poderíamos chamar un taxi espacial autónomo ecolóxico e intelixente que irá no voo inaugural cargado con 16 satélites de 14 clientes de 7 países. Lo que hoy nos reúne aquí en Puerto de Molle no es ni ciencia ficción ni tampoco inteligencia artificial. Es una realidad tangible que pesa 200 kilos, mide 1 metro cúbico y el próximo 10 de agosto saldrá de nuestra nave rumbo a California para integrarse en un cohete Falcon 9 de SpaceX. É o primeiro vehículo de transporte orbital que se fabrica en España. O ARX conseguiu desenvolver en Galicia a cadea de valor completa dunha misión espacial. Un proxecto que, din, reforzará a industria aeroespacial española. Esto significa que España tiene ahora la llave de esas puertas que se abren para gestionar el tráfico orbital, posicionar activos estratégicos donde sean necesarios y garantizar la seguridad de nuestras infraestructuras críticas en el espacio. OSI levará a marca Galicia Calidade nunha placa ao espazo, un motivo de orgullo para Alfonso Rueda, que ofrece o compromiso da Xunta co sector. Y espero que vayamos a muchísimas operaciones más y que nos hagáis sentir muchísimo orgullo y que la gente cada vez acepte con más naturalidad que desde aquí se pueden hacer cosas fantásticas. OSI ten por diante 2 anos de misión, mentres en UARX xa pensan no próximo obxectivo. Del desarrollo de un pequeño vehículo para transportar cargas a la superficie lunar. Arranca a ampliación da autovía da Costa da Morte. O novo treito de case 6 kilómetros chegará a Vimianzo e vai conectar coa estrada de Camariñas. As obras prolongaránse alrededor de 2 anos e medio. Pouco a pouco, Fisterra e a Coruña vanse achegando. A bella aspiración da comarca vai tomando forma, Laura. Si atopámonos na contorna da parroquia do Salto, en Vimianzo, onde xa podemos ver algúns dos traballos cos que comezan as obras de prolongación autovía da Costa da Morte. Esta ampliación supón preto de 6 kilómetros e un investimento que supera os 30 millóns de euros. Hoxe preguntámoslle tamén aos que transitan habitualmente por este treito. Comenzan o tiro de saída destas obras da prolongación desta autovía da Costa da Morte. A prolongación desta autovía construirase inicialmente cun carril para cada sentido con zonas de adiantamento, pero quedará preparada para un futuro desdobramento se o tráfico require, tal e como se fixo na autovía Santiago-Noia. Custará 36 millóns de euros, 6 por kilómetro, cifras que teñen unha razón de ser. Creo que é unha obra complexa, moi complexa, que ten 3 viaductos. Viaductos que absorberán a metade do orzamento. Esos 3 viaductos xa contemplan 18 millóns de euros deste orzamento de 36 millóns de euros. O novo vial discorrerá íntegramente polo concello de Vimianzo e evitará cruzar a vila para todo aquel que vai ou veña de Camariñas ou Ponte do Porto. Camariñas, Ponte do Porto, sí, venlle ben, adiantan. O resto, bueno, máis ou menos. Insuficiente. Ten que chegar o máis pronto. A C é onde fai falta que chegue. Senón esta zona morre. É o que lle dá vida a esta zona. Este treito estará libre de peaxe e prevese que as obras duren aproximadamente 2 anos e medio. Os veciños de Barro queixanse da inseguridade da Estrada Nacional 550 e demandan medidas que eviten os accidentes.
É un dos puntos negros da Nacional 550 o seu paso por Barro. Din os veciños que neste cruzamento da Portela é frecuente ver incorporacións perigosas á vía ou equivocacións dos conductores ante sinalizacións que ás veces resultan enganosas. Este cruce é bastante peligroso porque moitos coches vamos con bastante velocidade e a veces hai choques aí. Estranjeros que se equivocan e entran en sitio contrario. Algo parecido ocorre nestoutro cruzamento ou na intersección de Porráns, onde xa se rexistraron accidentes graves. E que andas en carretera todos os días e son puntos moi peligrosos. Se murió un chico hace nada, un mes ou así, en unha moto. Os veciños de Barro e en xeral os usuarios da vía din que a Nacional 550 é unha estrada moi frecuentada e demandan medidas que garantan a súa seguridade. En unha nacional que pasa tanto coche, habría que arreglarlos como sea. Sería o mellor que podían facer unha rotonda aí para regular mellor o tráfico. O Concello de Barro trasladou a Transportes a súa preocupación polas carencias estruturais desta estrada e demanda que se implementen as medidas pendentes para garantir a seguridade dos usuarios. Lugo é a cidade galega onde máis creceu a ratio de coches por habitante. O uso do vehículo particular está impulsado pola falta de transporte público como o tren. En 5 anos, Lugo aumentou o seu parque automobilístico en máis de 900 vehículos, achegándose aos 54.000. Caramba! O dato sorprende nunha sociedade cada vez máis concienciada co medio ambiente. Andando. Si veño ao centro, veño en bus directamente. As cidades son para as persoas, non para os coches. A ratio de coches por habitante é a máis alta das urbes galegas. E que houbera tantas distancias aquí que é sempre a mesma. É que aquí en Lugo eu creo que non podemos ir daqui á esquina sin o coche. Aquí chove bastante, entón en canto caen 4 gotas, pois hai que levar o coche á porta. Circulan máis coches, máis motos e máis autobuses, un 17% máis. En los polígonos y en los centros comerciales está un pouco máis fora de la ciudad, entonces eso hace que te tengas que desplazar sí o sí. Hai sempre un papeleo, entonces, bueno, cada un ven no seu coche particular. A población en Lugo aumentou, o sea que Lugo ahora, dice que somos 100.000, non? Pois se hai máis población tamén tendrá que haber máis coches. O número de vehículos aumenta en Lugo, pero tamén noutras localidades da provincia, como Portomarín, Guntín ou As Nogais. Falando de transportes, Renfe, en concreto, a partir do 21 de xullo vai permitir, que é o martes que ven, vai permitir viaxar con cans de ata 40 kilos. Mercedes. Si, a principal novidade é que a partir do 21 de xullo permitirase viaxar con cans de ata 40 kilos en todos os trens de Renfe con correa e bozal e cun billete de ata 40 euros dependendo do tren. Ocuparán praza continua o seu dono e o lado da fiestra. A todo agora podían viaxar mascotas de ata 10 kilos nun transportín de balde ou cun suplemento de 10 euros. No caso das bicicletas, as plegables viaxan de balde como equipaxe de man e as convencionais tamén son gratuitas en cercanías e media distancia, mentres que en ave ou longa distancia poden viaxar sen custo, desmontadas e embaladas. A perda de poboación no rural e a necesidade de mellorar a prestación dos servizos públicos son as principais razóns que levan a algúns concellos a propoñerse fusionarse. Non son habituais, pero en Galicia hai xa varios exemplos. En 2013, por exemplo, fusionábanse dous concellos da provincia da Coruña. Son os de Oza dos Ríos e Cesuras, que pasaron a ser único concello que agora se chama Oza Cesuras. 3 anos despois, xa no 2016, foron dous concellos de Pontevedra os que se fusionaron, os de Cerdedo co Tobade. E agora, dous da provincia de Ourense empezan a dialogar, a falar de fusión, Carballeda de Avia e Ribadavia. Mellorar os servizos, acceder a máis financiamento e gañar capacidade de xestión son os obxectivos da posible fusión que estudan Ribadavia e Carballeda de Avia, dous concellos que suman máis de 6.200 habitantes. Que os veciños manteñan, digamos, os mesmos servicios, pero aumenten, non? E lle den calidade de vida, que peso estamos, non? Non temos transporte. Antes aquí no Concello, pois había comercios de roupa, de calzado. Hoxe non hai nada de nada. E teñen que ir a Ribadavia. As conversas atópanse aínda nunha fase inicial. Se o proceso segue adiante, os dous municipios pasarían a constituir un único concello, con un só alcalde, unha única corporación municipal e un orzamento común, aínda que as parroquias manterían a súa identidade. Será para mellorar, eu espero que sí.
ganar en servicios e que a cousa vai a mellor. Esas son cousas de estudialas antes de... Que opinen todo, marca, porque están ellos tamén. Máis veciños, máis cousas se poden pedir e máis cousas se poden facer. A fusión municipal é unha maneira de, ademais de aumentar poboación, pois aumentar tamén os recursos que chegan ao concello, aumentar a capacidade inversora do concello e ten tamén a capacidade de permitirnos desenvolver proxectos estratégicos que de outro xeito probablemente non sería posible desenvolver por separado. A posible fusión aínda deberá superar un longo proceso administrativo e contar coa aprobación dos 2 plenos municipais e da Xunta. De materializarse, sería a terceira unión de concellos que culmina en Galicia desde a restauración da democracia. Un informe da UCO sobre Santos Cerdán conclúe que o que foi secretario de Organización do Partido Socialista manexou numerosas cantidades de diñeiro en metálico na etapa de Ábalos á fronte do Ministerio de Transportes. Ese informe da UCO cifra en máis de 300.000 euros os beneficios que Santos Cerdán obtería, tamén a súa familia investigada na trama. O documento apunta a que a empresa na que participaba, supostamente, Servinavar, tentou comprar para Cerdán e para a súa muller un piso por un valor cercano a 1 millón de euros. Unha compra que non chegou a materializarse. Os cartos en efectivo non estarían, segundo a UCO, declarados á Facenda. E a directora da Garda Civil, Mercedes González, díxolle ao xuíz Pedraz que se sente vítima da trama Leire Díez e Santos Cerdán. Hoxe declarou como investigada acusada dos delitos de obstrución de xustiza e de prevaricación. Recoñece 2 reunións con Leire Díez, pero non lembra unha terceira que os axentes da UCO di que mantiveron. A man dereita de Mercedes González, número 2 da Garda Civil, Manuel Llamas, comparecía esta mañá no Senado e acusaba os seus subordinados da UCO de ter exceso de protagonismo. El investigador es el titular del órgano jurisdiccional, su señoría, no nosotros. Aquí a veces hay un exceso de protagonismo, una cierta vanidad en cuanto a quién lidera esa investigación y a veces asumimos papeles, roles que no nos corresponden. Por certo, que a Unión Europea parece que pon o foco na presión do Goberno de España sobre os xuíces coas declaracións públicas que fai o Executivo. A Comisión Europea, a través dun informe, di que pídelle a España contundencia ante a corrupción. María, en que termos se pronuncia a Comisión Europea? Pois concretamente dende aquí, dende Bruxelas, alertan de que as críticas públicas de responsables políticos a decisións xudiciais e a xuíces concretos están a deteriorar a confianza da cidadanía na xustiza. A Comisión lembra que discrepar dunha sentenza é lexítimo, pero pídelle ao Executivo e ao Legislativo que eviten enviar mensaxes que poidan cuestionar a independencia xudicial. Por iso reclama un respecto mutuo entre todos os poderes do Estado. Ademais, neste informe tamén a Comisión pídelle a España que mellore a loita contra a corrupción, axilizando os grandes procesos xudiciais. E ademais, entre outras recomendacións, reforzar a independencia da Fiscalía e que aprobe dunha vez a lei que regulará os grupos de presión, os chamados lobbies, para aumentar a transparencia política. E o ministro de Xustiza volve a remeter contra os 5 xuíces da Audiencia de Madrid que levaron a xuízo a Begoña Gómez. Para o Partido Popular eses ataques son un síntoma do nerviosismo do Goberno. Cuando se haga un análisis completo de la prueba se demostrará que no hay nada de nada, nada de nada. Y lleva 2 años. Digamos que la respuesta que aquí ha dado la justicia a un caso absolutamente flagrante donde no hay nada de nada, pues no ha sido una respuesta muy adecuada ni muy contundente. La defensa de Begoña y la Fiscalía, valga la redundancia, han fracasado en su intento de tumbar esta causa. Parece que Begoña Gómez sí era catedrática en algo, y es que era catedrática en corromper y en corromperse. E a vicesecretaria de Organización dos Socialistas Galegos di que perigan os dereitos dos cidadáns porque as autoridades xudiciais os poden vulnerar. Bueno, creo que estamos en un momento tremendamente complicado donde calquer cidadán se pode ver vulnerable
vulnerado dos seus dereitos ante esta situación. Estamos en un momento donde decíamos esa premisa que temos recordado en distintas ocasións, pois aquel que poida facer que faiga, non? E, polo tanto, o que están a facer é a máis no entorno familiar do presidente do goberno. No Reino Unido, Andy Burnham, o líder dos laboristas, asumiu o cargo prometendo defender os valores tradicionais do partido, maior control público e unha aposta pola reindustrialización. O luns vai suceder a Starmer como primeiro ministro. María. Sí, sen sorpresas, Andy Burnham convértese no novo líder dos laboristas apenas 3 semanas despois do seu regreso a Westminster. O exalcalde de Manchester, que non tivo rival na súa carreira para substituir a Keir Starmer, asegurou na súa primeira intervención como líder que o seu goberno estará centrado en impulsar o crecemento en todos os recunchos do país. Di que vai traballar por un partido máis unido, máis forte e auténticamente laborista. É a terceira vez que Burnham intenta liderar o partido en 16 anos e a primeira vez que o consigue, e o luns será o novo primeiro ministro cando o rei lle encargue formar goberno. O PP elixiu a 10 meses das municipais os candidatos nas 50 capitais de provincia de España, entre eles os 7 aspirantes a gobernar as cidades de Galicia. Ana Méndez é unha das novidades nesa lista de candidatas dos populares a 7 grandes cidades galegas, unha persoa da que destacan o seu traballo rigoroso. Se frente pois a un alcalde que só pensa no seu beneficio, no seu ego e no show constante. Elena Candia tentará en Lugo manter a alcaldía que xestiona desde hai meses e Luisa Sánchez será o contrapunto de Abel Caballero en Vigo, cada vez máis mulleres na lista dos populares. También decirle que de los 50 candidatos que hoy salieron aprobados de aquí, 21 de ellos son mujeres, es decir, un 42%. Completan a listaxe Miguel Lorenzo, que repetirá na lista da Coruña, o mesmo que Borja Verea en Santiago. Xosé Manuel Rey quere seguir dirixindo a alcaldía de Ferrol e Rafael Domínguez buscará o bastón de mando na cidade de Pontevedra. Avanza sen control o grande incendio en Zaragoza que abarca un perímetro de 60 kilómetros e no que os medios antiincendios loitan para que as lapas non alcancen as vivendas. Este de Zaragoza é o máis preocupante, pero tamén hai 2 incendios máis fora de control. Un está en Madrid o outro en Guadalaxara. O incendio forestal declarado este mércores en Orés, na comarca zaragozana das Cinco Villas, continúa avanzando despois de queimar máis de 12.000 hectáreas. O incendio, que ten un perímetro de 12 kilómetros aínda sen pechar, obrigou a desaloxar 700 veciños de 5 localidades. Sobre o terreo traballan máis de 400 bombeiros forestais, procedentes de distintos puntos de Aragón, pero tamén de outras comunidades autónomas e de organismos dependentes do Goberno Central. Nas últimas horas foronse incorporando novos efectivos terrestres e aéreos. As altas temperaturas e a baixa humidade complican os traballos de extinción, que se centran agora na cabeceira do incendio. El incendio está descontrolado, el incendio sigue quemando muchas hectáreas y lo que esperamos es que a lo largo del día ese cambio de viento sirva a los medios terrestres y a los medios aéreos para poder controlarlo. En Madrid continúa activo tamén o incendio forestal que se iniciou nas proximidades de Lozoyuela e que mantén confinados 600 veciños. Ha cruzado el fuego por la misma carretera y no nos dejan pasar, así que no sabemos ni cómo está nuestra casa ni cómo nada. O lume arrasou unhas 800 hectáreas nesta zona do norte da comunidade madrileña. Mais do dobre de terreo, 2.000 hectáreas, é o queimado polo incendio que afecta ao concello de La Mierla, en Guadalaxara, e que obrigou a desaloxar 250 persoas, entre eles 47 menores que participaban nun campamento de verán. Sabemos que moitos dos incendios son provocados pola man do home, pero poucas veces o vimos. Foi en Valencia, grabou unha cámara de seguridade. Nas imaxes vese un home camiñando cara a parte de atrás dunha nave e préndelle lume a unha zona arborada. Despois afástase lentamente como se non pasara nada. Xa está detido. Cúmprese un mes das fortes riadas que afectaron as aldeas vianesas da Bouza e Prado Cabalas e Vila Martín de Valdeorras e que arrasaron con todo o que a auga topou o seu paso. E xa remataron os traballos de desentullo, Demetrio.
Xusto hai un mes esta aldea de Buza quedou completamente arrasada, pedras, barro, entullos que colapsaron as vivendas e tamén os accesos a esta aldea que quedou completamente incomunicada, quedaron sen luz, quedaron sen agua. Ben, pois un mes despois sí remataron a retirada de entullos, cantidades e cantidades de pedras, de ferros que foron retirados ao longo de todos estes días. Pero por diante, así nos explican os veciños, aínda queda moito por facer para poder volver á normalidade, traballos de adaptación das vivendas, traballos das axudas, e agora mesmo, como dicíamos, algún destes veciños continúan aínda a limpar. Están pendentes de que se adopten xa as medidas e que poidan volver en todas as condicións ás súas vivendas. Un mes despois, esta é a imaxe de Bouza en Viana do Bolo. En Lugo detiveron un home por agredir sexualmente unha pasaxeira do bus en que viaxaban. Me metió mano. ¿Me metió mano? Sí. Este hombre me venía tocando en el bus. E todo a bordo dun bus que ia dende Viveiro a Coruña. Noelia. O presunto agresor sentou xunto á vítima, cubriu as pernas cunha chaqueta e comezou a tocar a muller. Ela alertou de inmediato e isto fixo que o agresor abandonase de forma precipitada o autobús na seguinte parada. Non era a primeira vez, ao parecer hai máis denuncias noutras liñas de autobús. De feito, algunhas vítimas mesmo chegaron a gravalo e perseguilo. Cos datos aportados polo resto de viaxeiros e do propio conductor foi posible identificalo. Detivérono aquí, en Lugo. O home ten numerosos antecedentes policiais por feitos similares. No Concello Pontevedrés da Caniza non se explican que puido pasar no depósito municipal de auga. Pasou de estar completamente cheo a perder os 3 millóns de litros de auga que había dentro. Mónica. Si, un feito para o que non atopan unha explicación. Este depósito municipal de auga da Caniza estaba ao 100% da súa capacidade o día 12 de xullo, con 3 millóns de litros de auga. 3 días despois apareceu completamente baleiro. Tras unha revisión das instalacións non se rexistrou ningún tipo de dano que poida explicar o sucedido, polo que o Concello denunciou os feitos ante a Garda Civil. Hai que sinalar que neste depósito os elementos de control están totalmente accesibles, como é o caso das chaves de paso, un dato que vai ser clave para a investigación. A raíz desta situación e sumado á falta de chuvias, o Concello viuse na obriga de tomar medidas, polo que na Caniza queda prohibido encher as piscinas, regar os baldeos e tamén lavar os vehículos. Un camioneiro quedou ferido nunha saída de vía en Taboada. Conducía un tráiler con 2 cisternas cargadas de leite que comezou a arder tras o accidente. O lume provocou un conato de incendio forestal. Un tráiler con 2 cisternas cargadas de leite saiu da vía na Estrada Nacional 540 á altura da parroquia taboadesa de Vilameñe. O vehículo caeu por un terraplén e por causas que se descoñecen comezou a arder nunha zona arborada. Malia resultar ferido, foi o propio condutor quen alertou o 112. Ata o lugar desprazáronse daquela unha ambulancia do 061, axentes de tráfico, o grupo de emerxencia supramunicipal de Monterroso, os bombeiros de Chantada e efectivos do Distrito Forestal da Terra de Lemos que se encargaron de sofocar un conato de incendio. Participaron na extinción do incendio os compañeiros de noite, unha xente ambiental, unha brigada que creo que con 3 componentes, é un camión motobomba e a extinción foi relativamente sinxela. Bueno, o primeiro que chegou foi o compañeiro, así que foi o primeiro que hasta que chegou a brigada que coutou o incendio, pero bueno, era de noite, non había temperaturas altas e non correu maior risco de que o incendio se propagara. A vítima do accidente foi trasladado ao Hospital Comarcal de Monforte, onde xa recibiu a alta. Tocante os danos materiais, son cuantiosos. O vehículo que ardeu, pertencente a unha empresa de transportes lácteos de Chantada, estaba valorado en máis de 200.000 euros. Desapareceu hai 4 anos en Carballedo e acaban de atopar os seus restos.
Si, o achádego tivo lugar nun monte desta aldea de galegos apenas 800 metros en liña recta da Raña, o lugar no que residía o desaparecido. Unha empresa madereira traballaba na retirada das árbores nesa zona cando atoparon un cráneo no chan e tamén restos de roupa. Ata aquí se desprazou a Garda Civil e tamén membros do Instituto de Medicina Legal de Galicia, que serán os encargados de analizar os restos e determinar se corresponden ou non a José Luis González, desaparecido en setembro do ano 2022. Padecía demencia e precisaba tomar medicación. Malia as intensas labores de busca, nunca souberon do seu paradoiro. Prepárense, porque chégase xa unha nova onda de calor, aínda que menos intensa que as anteriores. Sería a cuarta, iso sí, dende finais de maio. No que levamos de verán prácticamente a metade dos días houbo avisos por altas temperaturas en Galicia. Este cuarto episodio de moito calor vai afectar máis a zona sur e leste da Península Ibérica que a Galicia. Nos aquí, polo menos ata o martes, imos quedar un pouco marxe desta situación. As temperaturas sí que van a subir, sobre todo en Ourense, no sur de Pontevedra, pero no resto imos ter valores relativamente contidos, preto dos 30 graus. Con esta calor que se anuncia, que lles parecería bañarse no mar, pero tamén nunha piscina no mesmo espazo? En Portugal é posible. Brais, ensínanos. En Portugal o Atlántico é tan espectacular como perigoso. Un paraíso para surfistas, pero un desafío para os bañistas, que rara vez ven a bandeira verde. Por iso, a costa de todo o país está chea de piscinas naturais como estas de Vilanova de Gaia. Ás veces construídas xusto na beira do mar, énchense coas mareas e protexen a xente das correntes ou do bater das ondas. Outras veces, como este caso, están retranqueadas e teñen a súa propia zona de lecer. Esta, en concreto, é de apenas 1 metro de fondo, está pensada para cativos ou persoas de mobilidade reducida e uns paneis solares permiten manter a auga a case 30 graus de temperatura. Foi a primeira, de feito, en ser aquecida no 2022, seguida doutra moi coñecida en Figueira do Foz, pero, por exemplo, en Matosiños, aquí preto, están as famosas piscinas das Marés, que son un icono arquitectónico deseñado por Álvaro Sisa. Todas comparten algo, e é que están enchidas coa propia auga do mar. Ese é un bo destino esta fin de semana, por exemplo, pero hai moitos máis porque estamos ás portas dunha das fins de semana do ano con máis festas. Aínda que o Día do Carme foi onte, moitas localidades celébrano durante esta fin de semana. Non hai vila costeira que non honre a patroa dos mariñeiros. Tamén temos festas gastronómicas e para todos os gustos. En Corme, no concello de Ponteceso, celébrase a festa do Percebe do Roncudo, máis o norte en Narón, o protagonista é o Pemento do Couto, e tamén temos Festa do Viño do Rosal. Máis propostas en Noia, retrocédese no tempo, viaxamos á Idade Media. Andrea. Sí, aquí en Noio xa está todo listo, xa se respira ese ambiente medieval. Estaba previsto que a partir das 5 se inaugurase o mercado e tamén o campamento medieval, pero os postos xa están dispoñibles para gozar deles calquera persoa que se chega aquí hasta Noia, que, por certo, hai moitos turistas, xa van 27 edicións desta feira, cada ano atrae máis e máis xente, unha experiencia inmersiva para moitos que acoden engalanados, vestidos de época. Polo tanto, ata este vindeiro domingo, o casco histórico de Noia vai estar completamente cheo de postos, máis de 200 postos de artesanía, tamén de gastronomía e outras actividades que complementan ese programa como concertos ou obradoiros. O conselleiro de Cultura segue presentando a proposta do Goberno galego para reformar o Plan de Normalización Lingüística. Hoxe estivo coa presidenta do Consello da Cultura Galega. Dolores Vilavedra manifestou a súa satisfacción por unha proposta que inclúe moitas das achegas do propio Consello, di. Constatamos que moitas das nosas medidas, as que propuñamos aí, están recollidas neste documento. A propia comunicación da Xunta de Galicia así o dixo. Sanidade di que non pode financiar os únicos tratamentos que existen contra o Alzheimer e culpa ás farmacéuticas. Se explica o Ministerio que lles ofreceron un tope de gasto pero que non chegaron a un acordo. Dende o Departamento de Mónica García están dispostos a seguir negociando e a incorporar eses medicamentos no sistema público cando se dean as condicións adecuadas. Son 2 fármacos que demostraron seren beneficiosos nos primeiros estadios da enfermidade para poder frear o seu avance. A princesa Leonor rematou a súa formación militar cunha publicación inédita, un resumo en imaxes cos mellores momentos deses 3 anos de academias.
Está a súa instrucción militar en Zaragoza, con uniforme de camuflaxe, ante a atenta mirada do rei e realizando manobras de campo. Tamén momentos do seu paso por Marín, pola Academia do Aire. Agora, o seguinte paso para a súa preparación ao trono é a formación universitaria que comeza en setembro na Universidade Carlos III. Por certo que a familia real volve botar man da moda galega, non é a primeira vez. Nesta ocasión foi a princesa Leonor quen elixiu un bolso dunha firma pontevedresa para a súa visita a Xirona. Un xesto que sitúa unha vez máis os deseñadores galegos no foco internacional. Cun traxe sobrio de liño en cor branca e unha americana rosa. Así vimos a princesa Leonor no seu último acto público en Xirona. Pero do seu estilismo, o bolso foi a peza que máis chamou a atención. Un complemento feito en Galicia pola marca Eimata Atlántica. É feito con liño e con pele. Está feito aquí en Pontevedra, en un taller que está a 10 minutos da nosa oficina. E ten unha etiqueta bordada con motivos mariños mezclados con un universo dunha artista americana que chamase Georgia O'Keeffe. Unha sorpresa para a deseñadora pontevedresa que xunto ao seu equipo vive este momento con moita emoción. Sí, moitísima sorpresa e moitísimo agradecimiento. Tamén o primeiro que pensei foi nestes 10 anos que levamos traballando en todos os artesanos, pequenos talleres no meu equipo. A firma local exporta o 80% da súa produción, levando a cultura galega por todo o mundo. Comezamos traballando con sargadelos e co cesto de xunco portugués, despois fomos a traballar coas colareiras do Grove, con Xosé Luís que fai toda a técnica do nácar, traballamos tamén con camariñas. A princesa saluciu moda galega en máis ocasións. Dende ben pequena vímola con roupa de Pili Carrera e nanos. Tamén na proclamación do 10º aniversario do seu pai destacaron este traxe de Roberto Berino e as bailarinas da firma pontevedresa As Merceditas de Iria da súa irmá Sofía. Loito no Concello Ourensán de Castrelo do Val pola morte do seu alcalde. O rexedor socialista Vicente Gómez morreu con 72 anos despois de máis de 2 décadas á fronte do consistorio. Comezara a súa carreira política a finais da década dos 80, asumindo a remuda do exrexedor Raúl Fernández, tamén do PSOE. Falamos agora, nada, uns segundos do tempo, xa estamos o mellor pensando nesas festas da fin de semana, onde chega o anticiclón ao nordés. Antes de eso, chega esta tardiña, onde de forma puntual e esporádica, nada que ver co que tivemos onte na montaña, é certo que pode chuviscar nalgúna zona, tanto de Lugo como do norte da Coruña. Polo demais, máis claros canto máis ao sur, e, aínda que lle poñemos un igual nas temperaturas, que quere decir que non mudan demasiado se as comparamos coas de onte, nalgúna zona de Pontevedra sí que están aumentando. Por exemplo, en Pontevedra xa se chegan ahora os 29 graus, tamén no Ribeiro, no Carballiño, Ourense, onde precisamente na provincia volvemos ter unha xornada máis ás temperaturas máis elevadas. Dentro dos minutos, despois de ter a información deportiva, falamos da fin de semana e falamos do posible episodio de altas temperaturas que se presenta para a próxima semana en Galicia. Chegaron ás nosas vidas hai 27 anos e xa non podemos vivir sen eles. Falámoslles dos emojis, uns compañeiros xa de vida que dende os nosos móviles indican emocións, ironías, oizan o impacto das noticias e, como non, fomentan a empatía, a risa, o amor e ás veces a amizade. Así nos despedimos. Bo fin de semana. With the crown is broken queen, yeah, yeah. Woke up feeling like the